Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. Agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú.
todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. El agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Boas tardes e benvidos á última xornada do Campeonato Galego de Inverno de Salvamento e Socorrismo en Augas Pechadas que estás a disputar hoxe 19 de marzo de 2023 na piscina de Rosario, Dueñas e Ourense. Estamos en directo, son as 5:20 casi da tarde e van dar comenzo estas series finais, final B, final A das categorías absoluta e categoría junior. Boas tardes, David. Boas tardes, Nuria, que tal? Que tal a comida copiosa? As comidas, tanto os xuíces como os membros da organización non poden ser copiosas porque senón pasaremos unha tarde un pouco fastidiada. Comezamos esta xornada un pouco máis tarde do previsto pola organización dun partido de waterpolo entre os clubes da Coruña e Pabellón de Ourense que se celebrou aquí nesta piscina ás 3 da tarde e que supuxo un pequeno retraso no comezo da competición. Imos agora a presentar xa esta serie, esta final B que temos esta tarde. David, vamos a presentar as deportistas que xa están na cámara de saída onde encabeza aí o árbitro xuíz adxunto Javier Magariños Alende. Cando lles dé o paso xa están preparados os cronos, colaboradores para iniciar esta proba supersocorrista. Como sempre, primeiro falar un pouco sobre a proba. A proba consiste en 75 metros nado crawl, 25 remolque de maniquí, posta de aletas e floppy, 50 metros de nado co material e os últimos 50 metros co boneco a maiores. Vamos dar comezo ora a primeira semifinal B da proba 200 metros supersocorrista absoluto feminino. Mentres estamos vendo na pantalla o equipo arbitral que está facendo unha grande labor hoxe domingo e onte o sábado neste campeonato absoluto. Como xa viñemos comentando, coa axuda do crono electrónico presentamos a todo o equipo arbitral
novamente nesta convocatoria do Campeonato Galego, onde os xuíces adxuntos son Carlos Rey, veterano Carlos Rey, e Francisco Magariños Alende, o xefe de competición pertencente á Federación de Salvamento, Daniel Vilarrecarei, e o xuiz de saída Satur Ferreira, o xuiz de percorrido Ana Lucía González e Xosé Antonio Aboi, o xefe de cronometradores Patricia Fabello e os cronometradores Felipe Iglesias, Ane Villa, Antía Froufe, Uxía Froufe, Nerea Cibeira, Iria Ruiz, Andrea Marquina e Lucía Gómez. Na Secretaría de Competición, cronoelectrónico, con dúas persoas que veñen da Federación Española. E, por último, na Dirección Deportiva, organizando o campeonato, Sergio Quintela Díaz, tamén da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia. Estamos a piques de comenzar esta disputa polas medallas, David, tanto junior como absoluta. Podemos ver que xa se está aproximando a final A. Final A tamén xa está chegando a cámara de salidas. Podemos velo por aí pola pantalla. Faltannos os colaboradores tamén das finalistas. Tamén podemos ver por aí por atrás as finalistas da final B, que están bastante nerviosas. Bastante calor na piscina esta Rosario Dueñas. Bueno, bastante calor que tivemos todo o fin de semana en Ourense, a verdade, un tempo primaveral, o que estamos a vivir nesta fin de semana. Podemos volver a lembrar que pola mañán Tieva e eu cantamos dous récords de Lidia Boi do Clube Eumia e 3 récords tamén do Clube Sisca por equipos. Esperemos que tamén podamos facer o mesmo esta tarde, onde as deportistas e os deportistas si van a dar o 100% na final e poder conseguir así o campeonato galego. E veremos hoxe tamén o mellor club nas categorías absolutas. Comezamos estas finais, a final. Anuncian agora nesta piscina o inicio das finais e imos ver como van saindo cada deportista. Pola pista número 1, Carolina Cascón, do Club Salvamento Vilagarcía. Pola pista número 2, Carolina Baliño, do Club Natación e Salvamento A Estrada. Pola pista número 3, Aroa Suárez, do Club Salvamento Vilagarcía. Punto acuático Laracha. Pola pista 6, Sara García, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 7, Lucía Añón, do Club Salvamento Acuático Laracha. E finalmente pola pista número 8, Irene García, do Club Salvamento Vilagarcía. Grandes deportistas, grandes e xoves promesas do Salvamento Galego. Temos as máis veteranas, podíamos falar do ano 2005, por iso vamos a ver unha final B de rapazas moi xóvenes, promesas en que temos agora no Salvamento de Galicia. Temos aí as deportistas, caras de que están nerviosas. Podes ver tamén na parte de arriba da pantalla, a dereita, o récord galego desta proba, 2 minutos 28:50. E o récord de España, 2:21:41. Señal de salidas, deportistas colocándose. Momento de tensión. Toda a piscina Rosario Dueñas en silencio. Sí, silencio nesta salida. Agásnos que non paramos de falar. Xa están as deportistas na auga. Vamos a ver esta primeira medalla que vamos disputar hoxe pola tarde na final A. Agora vamos a final B, onde as deportistas buscan tamén conseguir os mellores postos para sumar puntos para os seus clubes, para a clasificación final. Vemos os primeiros 50 metros
que están bastante igualadas. Parece que queda aí un pouquiño rezagada a deportista da pista número 6 do Sisca de Carballo, Sara García. Van a coller... Estará agardando para a final de 100 aletas. Estará reservando para dalo todo no último 100 do socorrista desta proba. Sabrémoslo ahora. A verdade, David, que despois de 3 xornadas esta última teñen que acabar reventados, teñen que aprender a competir e a guardar esas forzas que diste para as probas que son as importantes para acadar campeonatos galegos ou medallas neste campeonato galego absoluto. Vemos como ti dis, as que remolcan a crawl, as que remolcan a espalda. Vemos aí que pode ser un momento de vemos xa os descolgues das primeiras clasificadas. Parece que na rúa número 1 Carolina do Vilagarcía adiántase lixeiramente o resto dos participantes. Van coller as aletas que xa falamos pola mañán, que colocan minuciosamente a lodo pollete co seu floppy. Carolina vai sair outra vez de primeira nestos seguintes 50 metros, que as deportistas nadan coas aletas e co floppy. Xa empezamos a ver o que falábamos pola mañán, David, de deportistas. Ese nado ondulatorio a espalda con pés de mariposa, nado delfín. Os outros deportistas decántanse polo nado crawl. Vamos a ver eses enganches. Parece que a deportista da pista número 7 do Clube Sisca xa colleu unha lixeira ventaxa. Lucía Añón do Sal, la pista 7, dis, non? Perdón, da pista 7 do Lucía Añón do Sal, o seu gorro gris. Parece que vai aí as dúas deportistas do Clube Sal van acadando a primeira e segunda posición, pero tamén Carolina do Clube Vilagarcía pola rúa número 1 vai coller a segunda posición. Van a estar aí bastante igualadas as 3 primeiras das da Serie B, David. Vemos nas pantallas esta loita entre as 4 deportistas, 2 do Salvamento Laracha e as 2 do Salvamento Vilagarcía. Chegan primeiro as dúas deportistas do Laracha, pista 7, pista 5, pista 1 e pista 3, cun tempo acreditado da primeira de 2:49:87 centésimas. Podemos ver os tempos acadados por estas deportistas da final B nas pantallas. E imos agora que xa están na cámara de saída os mellores tempos acadados hoxe pola mañán nas series clasificatorias. E vamos ca final A desta proba 200 super socorrista absoluto femenino. Aquí agora sí que temos unha pelexa polas medallas, por ser a campeona galega desta proba. E en breves van sair a colocarse no seu pollete as deportistas que van participar nesta final A desta proba 200 metros super socorrista, que, como decía antes David, ten un récord galego conseguido por Antía García en 2 minutos 28 segundos 50 centésimas. Imos ver se algunha delas pode superar esta marca importante que fixo a ídolo galega Antía García do Clube Umia. Esperamos a que lle este o paso Daniel Vila, ocupen as súas posicións, e o xuiz de salida Satur Ferreira de comenzo esta proba, esta primeira loita de medallas nesta segunda xornada de campeonato. Os que xa se empezan a colocar tamén os rapaces quentando aí pola praia da piscina. A ver que sucede nesta final do 200 super socorrista feminino, xogándonos o campeonato, campeona galega, subcampeona, terceiro posto. Vamos a ver, das o teu voto de confianza a algunha deportista ou prefieres non mollarte? Non nos imos mollar, David, polas deportistas. Si decir que en categoría xúnior femenino tamén poden acadar algún récord que ostenta Noelia Loureiro
cun tempo de 2:35.62 e na categoría xuvenil o batemos pola mañán Lidia Aboi do Clube Umia. Que pode ser que volva a bater. Xa presentamos a primeira deportista que pasa pola rúa número 1, Andrea Goimil do Clube Sisca. Do Clube Sisca tamén pasa para a pista número 2, Paula Ferradás Pallas. Presentamos a pista número 3, deportista do Clube Umia, Ainhoa Carracedo. Unha candidata importante, polo menos ao podium, Alba Gómez do Club Salvamento Arteixo. Outra candidata, outra veterana do século pasado, como diste, do ano 1998, Ana Aval do Clube Acuático Umia. Tamén do grande, unha deportista que hoxe anunciamos os seus récords, Lidia Aboi do Clube Umia. Agora outra grande, Lara López do Clube Sasa na pista 7. E finalizando esta presentación, Carla Padín do Clube Sisca de Carballo. Non sabemos por que decantarnos rúa, pista 1, 2, 3, non sabemos, David, non podemos mollarnos. Seguro que vai ser unha grande proba, eso é o que esperamos. Alba vai dar morto que facer, pero está Lidia tamén que ven moi forte coas maiores, sendo unha categoría xuvenil. Esta nena, é unha promesa, da categoría absoluta. Xa vemos que na xuvenil arrasa, un grandes tempos que está facendo a nivel do salvamento galego. Ata o punto de estar na final do campeonato galego absoluto. Ata este punto. Estuvo fai pouco, fai 15 días no seu campeonato da súa categoría, conseguindo moitas medallas, e está aquí pelexando cas mellores nesta final a que xa temos, como ven nas pantallas, as deportistas subidas aos seus polletes. Parece que Lara lle custa un pouco, vai subir agora, e vamos guardar silencio na saída que va a dar Satur Ferreira. Vamos ver estos primeiros 50 metros. Podemos ver adelantada de un pouquiño a Ana, a Alba. Salva de Paula Ferradás aí encabezando o grupo. Cabezas de serie. Vamos ver ese pase do 50 por 29.8. Sen aí tanto Alba como Paula, como as que dixemos. Comeza a separarse un pouco do pelotón Alba. Moi boa recollida. Moi boa recollida de Paula tamén. Xa fixo moi bo tempo pola mañán. Agora Alba está encabezando esta proba. Que vimos agora como recollía o manequí a deportista do Sisca, mentras agora xa vai chegar a finalizar estos 100 metros, tanto Alba como Paula, como as deportistas do Clube Umia, Ainhoa Carracedo, Lidia Aboi e Ana Aval. Colle ventaxe Alba Gómez do Clube Salvar, leva unha importante ventaxa xa nestos 125 primeiros metros, seguida do deportista do Clube de Sisca, Paula Ferradás, outra deportista que promete tamén grandes resultados, pero Alba vai moi relaxada, con moita ventaxe, mellor dito, co resto de rúas, co resto de pistas. Esta grande ventaxa que hai xa entre deportistas. Vamos ter unha final non moi difícil para os árbitros nin para o crono electrónico. Vai conseguir Alba Gómez a victoria. Por parte de Lidia Aboi tamén, que aí a temos pelexando por ese récord. Ese récord que ela mesma acadou esta mesma mañán na piscina Rosario Dueñas
Vai Alba Gómez, Alba Gómez vai chegar de primeira medalla de ouro para a pista número 4. Alba Gómez cun tempo de 2:31:77, a deportista do Clube Salvar. A continuación pelexan Lidia e Paula Ferradas, medalla de plata, e o bronce cae tamén no Clube Umia en Lidia Boi con 2 minutos 42 segundos 33 centésimas. Comprobaremos en breves instantes que nos diga a dirección técnica se a deportista do Clube Umia, Lidia Boi, conseguiu este récord novamente do 200 metros supersocorrista. Esperemos a confirmación oficial mentras vemos os tempos en pantalla. Recordamos que a primeira medalla de ouro da tarde é para o clube a deportista do Clube Salvar, Alba Gómez. Mentres tanto xa están preparada a final B masculina na cámara de saída. Ímolos presentar en breve cando os árbitros, os colaboradores e todo o equipo organizativo desta competición den o visto bo á saída da proba. Vemos a importancia, como estábamos a decir durante todo o campeonato, da labor que fan estos colaboradores, estos árbitros, estos xuíces, estos cronometradores e todo o equipo que dispón a Federación de Salvamento e o Clube Salvour para que este campeonato sexa o máis visible, o máis bonito e a verdade teñamos grandes lembranzas deste fin de semana en Ourense na piscina Rosario Dueñas. Imos, David, en breve a presentar a final B masculina. Xa temos preparados os colaboradores, pasan aí as deportistas, esas finalistas. E temos aí a fondo da pantalla Alba que se dirixe aos xuíces. Xa se vai para as gradas para descansar, que seguro que ten máis finales Alba Gómez do Clube Salvar. Que modesta coa afición. A afición victorea a esta deportista. Grandes aficións, aquí non hai rivalidade, hai amistade neste deporte, como podemos comprobar ao longo das xornadas, aínda que de Gabriel Rodríguez Colferai deixou mal aquí o meu compañeiro David Lista na xornada de onte, na recollida das medallas, bromas que se fan entre eles, porque a verdade se teñen moito aprecio e moito cariño nos deportistas de diferentes clubes. E agora, se te parece, imos presentar xa a final B masculina do 200 metros supersocorrista absoluto masculino. Pola pista 1, Alejandro Chacón Álvarez do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 2, Manuel Vilar Fernández do Club Acuático Umia. Pola pista 3, Iago Pérez Paz do Club Salvamento Sada. Pola pista 4, Hugo Martínez Suárez do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 5, un grande do salvamento, Martín Tenorio Freire do Club Acuático Umia. Pola pista 6, Iago Vicente Ferreira do Club Salvamento Vila García. Pola pista 7, Miguel Fariña Caeiro do Club Acuático Umia. E pola pista 8, Hugo Loureiro Varela do Club Acuático Umia. Estes son os 8 finalistas desta final B do 200 supersocorrista absoluto masculino. 4 deportistas do Clube Umia, un do Salvar, un do Sasa, un do Siscao Vila García, disputan esta final B, van intentar sumar puntos para o seu club para esa clasificación final.
polo que tamén é importante os postos acadados nesta final B da proba 200 metros supersocorrista absoluto masculino. Dicíamos un veterano, Martín Tenorio, pola pista número 5, un veterano do ano 1992. Falábamos antes con Andrea Bello que decía, dis que son unha veterana. Eso, digo, eres unha veterana do ano 1999, unha xovenciña, pero sí veterana neste deporte que estamos vendo a deportistas principalmente que naceron posteriormente o ano 2000. Temos aí o equipo arbitral serio para dar a salida. En canto o xuiz adxunto de a sinal e vai Saturf e dá o pitido de saída a estos deportistas que disputan a final B de 200 metros supersocorrista. Podemos comentar os récords David a nivel galego nacional en categoría absoluta. Récord galego 2 minutos 18:79, mentras que o récord xe aquí. Eu dou o meu voto de confianza a todos os deportistas. Grandes deportistas que esperamos na final B, mentras vemos esta final A bastante igualados os deportistas que van recoller o manequí que está no fondo da piscina. Vimos estas imaxes subacuáticas e xa na parte acuática empezamos e vemos os deportistas como van chegar a facer os 100 metros e coller aletas, tubo de rescate, parece que lixeramente a pista número 1. Alejandro Chacón adiantándose un pouco, aínda que pola pista 4 que temos a Hugo Martínez do Sisca tamén van aí a ver esa posta de aletas. Esa posta de aletas parece ser que se está complicando aos dos deportistas e adiántase a pista 6. Iago Vicente foi o máis rápido en poñer o material e quedou aí Alejandro Chacón e Hugo un pouco retrasados con respecto a pista número 6. Daniel Vicente están recuperando todas as pistas, parece que a posta de aletas cambia un pouco este sistema dos primeiros 100 metros. Vamos a ver ese enganche que é o que decidimos sempre, o que decimos desde aquí, ese enganche Iago Vicente sal primeiro, esa disputa Sasa, Sisca, Vila García. Vamos Chacón pola rúa 1. Sasa, Sisca, Vila García peleándose por ese noveno posto da xeral. Hugo, Iago, o Dani, aí están os tres intentando, parece chega na primeira posición o deportista da pista número 3, Iago Pérez do Club Sasa, seguido por Hugo Martínez do Sisca, e en terceira posición Iago Vicente do Club Vila García. Iago, Daniel, os dous irmáns, grandes tamén neste deporte, grandes nadadores. E, bueno, podemos falar tamén de Alex Chacón, deportista principalmente o que lle gusta máis a praia, que estas augas pechadas. E que a súa tempada vai comezar agora no mes de abril, cando comencemos o día 29 a Liga de Augas Abertas da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia. Lembramos que o próximo sábado estaremos en Caldas de Reis vendo os deportistas máster disputar o seu campeonato galego, disputar as medallas na súa competición. E tamén o día 2 de abril regresaremos a esta piscina que a final da Liga de Clubs da nova organización da competición en Galicia esta tempada 2022-2023. En breve salirán os deportistas da final A, en breve disputaremos esas medallas de ouro, prata e bronce. E aquí sí que imos ter unha gran pelexa entre os deportistas por acadar o mellor tempo, que, como dixemos, o récord galego ostenta o deportista do Clube Vila García,
Daniel Vicente Ferreira nas categorías Júnior e Absoluto con un tempo de 2 minutos 18 segundos 79 centésimas. E na categoría Juvenil, Anxo López Rey do Clube Sal con 2 minutos 30 segundos 53 centésimas. Imos a ver agora, en breve, cando nos deixe a organización, ver os deportistas desta final desta proba. Xa temos aí ao grupo de colaboradores esperando. Buscando cada día novos métodos de traspaso de material dos manequís dun lado a outro. Antes levamos un carrito da compra, posteriormente se facía por medio acuático, agora pois estamos vendo outra técnica de levalos cunha corda, todos xuntos, de unha parte a outra da piscina. Agradecer sobre todo aos colaboradores que levan 2 días traballando moi duramente, moi duramente, para axilizar sobre todo este transporte dos bonecos. Final A de 200 supersocorrista, pista 1, Pablo Amado Villar, do Club Salvamento Acuático La Aracha. Pista 2, o grandísimo Gabriel Rodríguez Colferai, Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 3 temos a Daniel Vicente Ferreira, do Club Salvamento Vila García. Pola pista número 4, Alejandro Piso Señorán, do Club Acuático Umia. Pola pista 5, David Fraga Rodríguez, Club Salvamento Acuático La Aracha. Pola pista número 6, Anxo López Rey, Club Acuático La Aracha. Pola pista 7, Joaquín Mouro Periscal, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. E finalmente, pola pista número 8, Álvaro Hidalgo Peón, do Club Salvamento Acuático La Aracha. 4 deportistas do Club Sal, 2 deportistas do Club Sisca, 1 do Vilo García e 1 do Umia. 8 deportistas do top de Galicia. Miraremos moi de cerca o deportista da pista número 6, Anxo López Rey, con posibilidades tamén de acadar o récord na súa categoría, que xa ostenta el na categoría juvenil. Anxo López Rey do Clube Salvamento Acuático La Aracha. Grandes deportistas todos: Gabriel, Joaquín, Daniel Vicente, Alex Piso, Pablo Amado, Joaquín, Álvaro Hidalgo. Van todos a subirse ao pollete unha vez que coloquen o material, como xa falamos onte, moi minuciosamente, moi axustado, para que a acollida deste sea o máis rápido posible unha vez que supere a proba os primeiros 100 metros. Vemos na pista número 4 Alex Piso secando o pollete para non resbalar. Escoítanse aquí os aplausos, Incluso eso, activándose, facendo unha activación corporal Alex Piso, que xa sube o pollete e a espera de que novamente o xuiz dé a saída, unha vez que Francisco Magariños dé o sinal de poder dar esa primeira saída, que xa están os deportistas na auga. Vai a ser moi reñida seguro esta final. Vamos aí como aguanta ese ritmo. Vamos en cabeza de serie ahora mismo. Temos a Diego Vicente.
Por un pase, Temos Alex Piso tamén, un pase no 50 de 28-6. E Anxo que non sabes que é o xuvenil, pero o xuvenil que vai parece que lixeiramente en cabeza neste momento, nestes intres. David Fraga non Anxo, Anxo vai lixeiramente atrasado, xa collen o manequí Daniel Vicente, xa collen manequí Alex Piso e David Fraga, os tres encabezan esta proba. Prácticamente iguais, como podemos ver as imaxes. Ver esa aposta de aletas e floppy. Vicente toca primeiro. Vamos David, vamos Piso. Vai Daniel Vicente, que parece que aí lle costou un pouco poñer unha aleta. E Alex Piso en este sintres encabeza a proba, seguido do deportista David Fraga do Clube Salvamento Acuático Laracha. Xa ven Daniel Vicente recuperando un pouco a distancia cos dous primeiros da proba, onde vemos en cabeza a Alex Piso do Clube Acuático Umia. Collo manequí, van a enganchar o floppy, arrancando rápidamente para finalizar estos 50 metros con aletas, manequí e o floppy. Parece que se sigue así, Alex Piso vai gañar a proba. Bastante atrás veñen os seguintes participantes, e si vai haber unha loita por esa medalla de plata, David. Vai ir moi xusto ese récord. Non chegamos. 2:18.79 o récord galego, 2:19.92 de Alex Piso. Tempazo. E posteriormente chegaron Daniel Vicente e David Fraga do Club Sal. Son o podium que imos ter esta tarde. Alex Piso, Dani Vicente e David Fraga, ambos recollerán, unha vez finalizadas as probas, a súa medalla correspondente. Vemos na pantalla os tempos que fixeron os deportistas. Momento de descanso para os deportistas. Momento de asimilar os tempos. En canto se poida veremos o deportista, que creo que sí, Anxo López Rey, a falta de confirmación, conseguiu o récord pola mañán nesta proba, por iso é probable que lle den o récord conseguido pola mañán e que non puido batir esta tarde. Tiña o récord Anxo, o récord xuvenil masculino en 2:30.53, onde sí a dirección técnica proclamou este tempo, anunciouno e foi ovacionado o deportista do Clube Sal, Anxo López Rey. Pois rematada a proba individual de 200 metros super socorrista, imos agora con unha proba de relevo absoluta, David. 4x50, relevo combinado absoluto. Nesta proba, todas as participantes absolutas debatiránse polo campeonato, por esa primeira posición, segunda e terceira posición. As demais non nos importan. Importan os adestradores para sumar puntos, para facer as súas contas, para que quedar entre os tres mellores clubes e poder levar o trofeo para as súas vitrinas. Imos en breve a presentar estos equipos nesta proba que pola mañán disfrutamos da categoría junior e agora pola tarde imos disfrutar dunha serie de unha final entre as deportistas absolutas de cada clube. Serie completa, as 8 pistas, 8 equipos diferentes competindo neste campeonato galego.
Na primeira pista, Club Natación e Salvamento a Estrada. Na segunda pista, Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista número 3, Club Salvamento Sasa. Pola pista número 4, o Club Acuático Umia. Pola pista número 5 temos ao Club de Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista número 6 temos ao Club Salvamento Arteixo Salvar. Pola pista número 7 temos ao Club Salvamento Vila García. E finalmente na pista número 8 o Club Salvamento Coruña. Moita sorte a todas as deportistas. Imos apreciar o debut das deportistas do Club Salvamento Coruña, que competirán pola pista número 8 e, por lo tanto, non teñen tempo acreditado, como poden ver nas súas pantallas, sendo o Clube Acuático Umia co 1 minuto 47 segundos 73 centésimas o que menos tempo ten acreditado na proba. Imos ver se son capaces de revalidar este tempo e conseguir a primeira posición, pero van ter moi de cerca as deportistas do Clube Sisca de Carballo. Deportistas que xa competiron pola mañán en este relevo en categoría junior, moitas delas, e repiten outra vez pola tarde. Que nos decía Gabriel onte, moitas probas, e vamos a primeiro relevo, primeira posta. Esa primeira posta, adiantas un pouco, Arteixo. Resto dos equipos bastante igualados. Vamos a ver ese cambio, o axuste dese cambio. Cuidado coas descalificacións. O xurado bastante atento. Pase moi seguro do Arteixo. Segunda posición polo Umia. Ese buceo. Arteixo en cabeza, aproxímase Umia. Seguido do Sasa. Vamos a ver ese pase. Adiantará o Umia. Primeira posición para o Umia. Que decíamos, Umia, Sisca, Salvar están encabezando a proba, vendo tamén a pista número 3 o Clube Sasa. As tres están aí, o Sisca, Paula Ferradardo, Sisca remontando Salvar, remontando Umia. Vamos a ver esa última posta, dúas deportistas en cada calle. Vamos a ver Sara García tirando do Sisca. Final moi complicada, moi igualada. Non sabemos quen vai conseguir o ouro. Están as tres deportistas aí empatadísimas. Adianta un pouco Umia. O Umia o Salvar. Umia Salvar, primeira posición Umia. Segunda posición e terceira posición e medalla de bronce para as deportistas do Clube Salvamento e Socorrismo de Carballo. Podio que xa temos entón para entregar a súa recompensa, as súas medallas, unha vez finalice a xornada, as deportistas do Clube Salvar, do Clube Umia, do Clube Sisca. Xa vemos os tempos aí reflexados nas súas pantallas. E imos ver. Equipo Júnior do Club Sisca quedouse a unha décima de volver a bater o seu propio récord feito pola mañán. Grandes tempos, teñen que estar moi cansadas, fan moitas probas.
absolutas, junior, individuais e por equipos as diferentes competidoras. Vamos en breves instantes a presentar os clubes, os equipos de salvamento en categoría masculina. Imos agora a disfrutar da proba 4x50 metros relevo combinado masculino. En breves instantes farán a presentación aquí nesta piscina de Rosario Dueñas. Aquí este 19 de marzo estamos a vivir este grande campeonato. Volvemos a insistir en no agradecemento ao Concello de Ourense, o Clube Salvour, pola organización deste campeonato. Xa se están preparando os deportistas, poñendo as aletas, vemos o xabrón desde aquí. Para que, David, explícanos un pouco o tema do xabrón. Ten que ser, é complicado poñer esas aletas, van moi axustadas, son aletas para poñer 2 minutiños porque senón levamos os pés encarnados. Sí, a veces damos os pés un pouco os deportistas finalizados os campeonatos, que dá un pouco de pena velos das feridas que poden facer este material. En breves instantes a persoa que presenta os equipos dará comenzo cando se coloque o equipo arbitral, rematen as rapazas de coller o seu material. En breves temos xa esos deportistas que están agardando na cámara de saída. Vemos as pantallas o xuiz adxunto Carlos Rey, vemos a deportista do Club Corsal da Coruña intentando quitar as aletas e que así empece a presentación dos homes que disputarán esta proba. Ás veces non é nada fácil, quitar aí esas aletas. Xa estaría. Pois imos agora a presentar entón os clubes de salvamento que participarán. Neste caso non completaremos a serie das 8 pistas. Pola primeira ven endesada os deportistas do Club Sasa. Xa os vemos como se aproximan a súa rúa. Pista número 2, o Club Natación e Salvamento de Astrada. Pista 3, Club Salvamento Acuático Laracha. Tamén vemos aos deportistas do Laracha, os dous, Anxo e David, chegando a súa posición. O Clube Sisca de Carballo ocupará a pista número 4. Tempo menor acreditado. Estos deportistas do Clube do Sisca. Na pista número 5, os deportistas que veñen de Arteixo. Na pista número 6, o Clube Umia de Caldas de Reis, tamén preparándose para a saída. E por último, na pista número 8, o Clube Vila García pola baixa do Clube Salvamento Coruña. Unha baixa novamente que nos dá bastante vagoa poder retransmitir, xa que nos gusta ver as calles repletas de deportistas que compiten nas diferentes probas. Vemos aí os tempos acreditados, vemos o Sisca con un 38-11 en piscina de 25 metros. Batirán ese récord galego ahora. A ver se baten este 1:36-48. Imos ver os deportistas do Club Sala, Estrada, Sasa, Sisca, Salvar, Umia e Vila García. Xa dá o xuiz a sinal e vai o xuiz de saídas e os deportistas da primeira posta xa están na auga. Imos ver que nos depara esta, quen vai conseguir a primeira posición. Hai unha igualdade importante
Adiántase un pouco o Club Salvar nese primeiro pase. Primeiro cambio. 24-8 ese primer cambio. A ver, o buceo se poden remontar. Baptista, Salvar na cabeza. Seguido do Umia. Chega o Salvar toca en 43-18. Umia, Sisca, Umia. Umia e Sisca David, mentras o Salvar segue encabezando a proba. Está aí a pelexa entre o Umia e o Sisca. Que non se relaje o Salvar, que chega ahora Gabriel. Chega Gabriel, un dos gemelos, un dos Mouros, xa non sabemos si Ricardo ou Joaquín. Ricardo. Tíos distingues, eu non son capaz de distinguilos aínda. Gabriel ganando esa segunda posición. Ollo con Gabriel, está intentando remontar, pero é moi pouco a distancia que queda do final. E o Clube Salvar proclamase campeón desta proba de relevos, seguido do Clube Sisca e o Clube Umia. Un tempo de 1:37.94. O Clube Salvar, campeón galego no 4x50 relevo combinado absoluto. Cuarta posición dese Club Sal. Temos aí os campeóns galegos na imaxe. E tamén os tempos acreditados por cada un dos equipos nas diferentes pistas. Unha vez que os deportistas desta proba de relevos salgan do vaso, daremos comezo e presentaremos as deportistas clasificadas para as finais B e final A da proba 100 combinada de salvamento. Mentras fan todos os labores os colaboradores, que, como decimos sempre, son de vital importancia para a axilidade da proba, para que podamos velas e non nos cansemos de estar esperando o inicio da seguinte proba. En breves intres daremos paso á presentación destas rapazas desta final B feminina da proba 100 metros combinada de salvamento. Mentras tanto, mentras preparamos, imos uns intres a publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro.
Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Voltamos coa final B de 100 metros combinada de salvamento absoluto feminino. Na pista 1, Julia Agrelo Canedo do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Na pista 2, Andrea Bello Armada do Club Salvamento Sada. Pola pista 3, Lucía Barcia Rama do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 4, Lidia Aboy Agrasar, Pol do Club Acuático Umia. Pola pista 5, Carla Padín Regueira do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 6, Carolina Baliño García do Club Natación e Salvamento A Estrada. Pola pista 7, Inés Barbeito Gende do Club Acuático Umia. E finalmente, pola pista número 8, Laura Touceda Lourido do Club Salvamento Vila García. Proba 100 metros combinada de salvamento. Vemos nas pantallas as deportistas que van nesta serie. Dúas deportistas do Club Sisca, unha do Sasa, unha do Salvar, unha do Umia, unha da Estrada, perdón, dúas do Umia e unha do Vila García. Das cales, xúnior, da categoría xúnior e xuvenil, 6 desas 8. Quedanos a mítica Inés Barbeito, selección española de salvamento, e tamén Andrea Bello como as máis veteranas desta proba. Arranca a final B desta 100 combinada de salvamento. A ver ese 50, esas respiracións, cada 2, cada 3, cada 4, cada un elixe un pouco como xestionar esas respiracións para chegar no buceo de 17 metros. Carla parece que adiántase, seguida de Carolina. Bueno, tamén na pista número 1, Julia Agrelo. Pase de 50 por 35,4. As deportistas vemos nas pantallas como están facendo no do seu acuático. Recollen o manequí e imos ver estos metros finais desta proba. A última pelexa polo noveno, 10º posto, 11º. Vamos a ver, despois dese buceo, o dolor de pernas, despois de nadar ese 50, remolcar estes 30. Andrea, pero do Club Salvar, Lucía Barcia Rama cun tempo de 1:28,46 centésimas. Seguida así de Carla Padín con un tempo de 1:29,70. E a máis xoven da proba, Carolina Baliño, queda así na terceira posición. Carolina Baliño do Clube Natación e Salvamento A Estrada, dirixido polo adestrador Quique Ramilo, formado tamén nas filas do Club Acuático Laracha.
En breves instantes, mentres os colaboradores están colocando os manequís na piscina, veremos esta final A, esta disputa das medallas de ouro, de prata e de bronce nesta proba 100 combinada de salvamento absoluto feminino. Unha proba que ten un récord galego en un 36,48, mentres que o de España está en un 31,09. Errámonos o récord galego ao ten Antía García Silva cun tempo de un 13,88 acadado o ano pasado aquí en Ourense nesta proba de 100 metros combinada de salvamento. O récord na categoría junior. Ahora sí o podemos ver na pantalla. Récord a categoría junior, estábamos dicindo que a deportista da casa Eva Feijó do Clube Salvour tamén acadado o ano pasado aquí nesta piscina cun tempo de un 18,99. Imos presentar as deportistas de a final A. Pola pista número 1, Ainhoa Carracedo Flores do Club Acuático Umia. Pola pista número 2, Celia Lima Luaces do Club Acuático Umia. Pola pista 3, Noelia Loureiro Serrano do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista 4, Alba Gómez Mesías. Tembla a grada con esta deportista do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 5, Paula Ferradás Pallas, Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pola pista 6, outra gran deportista do Club de Carballo, Andrea Goimil Liñares. Pola pista 7, Carolina Cascón Caldas do Club Salvamento Vila García. E finalmente pola pista número 8, Paula Fariña Martínez do Club Acuático Umia. Son as 8 grandes deportistas desta final A de 100 combinada de salvamento. Non nos imos mollar novamente, David, pero sí destacar a todas as deportistas, a Alba que está facendo un grande campeonato, a Noelia Loureiro do Clube de Laracha, Paula Ferradás tamén do Sisca, igual que Andrea Goimil, tamén grandes, están facendo un campeonato excepcional, o igual que Celia Lima, Ainhoa Carracedo, Carolina Cascón e Paula Fariña. Escoítase o bombo, os deportistas do Sisca intentando animar a esas dúas xoves deportistas que están intentando non poñerse máis nerviosas. E sabes quen está no bombo? Como non, o noso Gabriel Rodríguez Colferai compite, toca bombo, está en todo este grande deportista. Imos! Arranca esta final A. Temos as deportistas, bastante igualada esa salida. Vamos a empezar ahora a ver eses cambios. Se nos fijamos, esas respiracións. Hai unha grande igualada entre todas as deportistas, entre as 5 primeiras sobre todo. Vai ser unha final moi complicada. 8 grandes deportistas competindo por un único posto de campeona galega. Parece que collen a ventaxe as deportistas do Clube Salvar e do Clube Sisca, tanto a Paula como a Alba Gómez. Vemos agora nas pantallas como recollen o manequí. Parece que a primeira en sair volve a ser Alba Gómez, seguida de Noelia Loureiro do Clube Sal. Entre elas tamén
vai Celia intentando coller as 3 a medalla de ouro nesta proba. Alba que vai facendo el remolque a crawl. E Noelia representando con ese arrastre. Vamos Alba, vamos Alba. Alba, primeira posición, proclamándose campeona. Subcampeona Noelia. En terceira posición temos a Andrea Goimil Liñares. Andrea Goimil do Clube Sisca, medalla de bronce, grandes resultados que está acadando neste campeonato a deportista de Carballo. Deportista junior, terceira posición, categoría absoluta. Está demostrando a todos o seu adestramento, a súa mellora e os grandes tempos que están facendo estas deportistas que non lograron superar o récord de Antía García acadado no ano pasado nesta piscina cun tempo de 1 minuto 13 segundos 88 centésimas. Imos agora en breves a presentar os homes que van na final B desta proba 100 combinada de salvamento. Recordamos que nesta proba é importante a posición tamén para puntuar de cara á clasificación final por clubes que, polo que podemos saber pola dirección técnica, está bastante igualada. Xa está preparada esa final B. Técnico deportivo Daniel Vila está presentando os rapaces. Vamos aló, final de 100 combinada de salvamento absoluto masculina. Na pista número 1 temos a Daniel Fernández Nav do Club Acuático Umia. Na pista 2 a Martín Tenorio Freire do Club Acuático Umia. Pola pista 3 a Martín Viña Esmoriz do Club Salvamento Arteixo. Os problemas aí coa Anxo López na pista número 4. Arranca tamén do Clube Salvamento Acuático Laracha. Na pista número 5 Xoel Teijeiro do Clube Umia. Na pista número 6 do Vila García Pedro Costa. Gabriel Marín na pista número 7. E finalizando esta primeira serie, Pedro Mesejo do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Repetimos esta final B, onde Daniel do Clube Umia, Martín Tenorio tamén do Clube Umia, Martín Miña do Salvar, do Sal, Anxo López, Xoel Teijeiro do Umia, do Vila García, Pedro Costa, Gabriel da Estrada e Pedro Mesejo van disputar esta primeira serie, esta final B da proba 100 combinada de salvamento absoluto masculino. Comeza a proba. Moi bo subacuático por parte do deportista do Club Acuático Umia, Xoel.
A ver, bastante igualada esta final B. Parece que Anxo quedase un pouco atrás neste primeiro 50, pero vamos ver ahora nese remolque de Maniquí, onde é o seu forte desta prova. Feo. Martín Viña o primeiro en salir. Seguido de Pedro Costa. Pedro Costa do Vilagarcía, Anxo tamén ven por aí. Parece que queda un pouco atrás. O deportista do Club Mía do Vilagarcía, Pedro Costa. Xoel Teijeiro ocupan as primeiras posicións. Xoel Teijeiro e Pedro Costa nesta orde foron os que acadaron os postos desta serie, desta final B da proba 100 combinada de salvamento absoluto masculino. Preparados xa os deportistas desa final A. Acabando de poñer gorro, gafas. Podemos recordar que o récord galego ostenta o Marcos García Soto do Salvamento Arteixo, acadado en Valladolid no ano 2018, un tempo de 1:05.74, tendo un récord tamén nacional de 0:1.02.09 na categoría absoluta, sendo na categoría junior o récord acadado por Javier Balsavigo en maio do ano pasado en Tenerife cun tempo de 1:07.61. En breves momentos daremos paso a esta final A desta proba combinada de salvamento. Vamos agora sí co final A, na que temos na pista 1 Constantino Carballeda Abijón. Dende a estrada, na pista número 1 vai competir Tino Carballeda. Pista 2, Na pista número 2, por dende Vilagarcía, temos a Iago Vicente Ferreira. A pista 3 tamén de Vilagarcía para o seu irmán Daniel Vicente Ferreira. Vemos como se dirixen o seu pollete, sendo a pista 4 para David Fraga, procedente de Laracha. Dende Carballo ocupa un lugar na pista número 5 Ricardo Mouro Periscal. A pista 6 é para o Salvar de Arteixo para Javier Balsavigo. Pista 7 tamén do Clube Salvar, Alex Chacón Álvarez. E finalizando esta final A, na pista número 8, Alex Piso Señorán. Podemos destacar a participación nesta final dos irmáns Iago e Daniel Vicente, procedentes do Vilagarcía, e tamén nomear a súa adestradora Sonia, que é das poucas mulleres que nestes intres entrenan a élite do salvamento en Galicia. Unha muller, Sonia, que procede de natación e que está facendo un grande papel, como estamos comprobando, neste campeonato galego co Clube de Vilagarcía. Xa están o bombo, a afición
animando a estes deportistas que xa o xuiz adxunto mándalle subir o pollete. En breve dará o sinal para que Satur Ferreira, xuiz de saídas, de a saída e poña o crono en funcionamento. Xa están na auga, David, os deportistas desta final. Será unha final bastante intensa, bastante dura. Segundos. Vamos ver esa cámara subacuática, vendo a chegada do buceo. Os deportistas bastante igualados, e adiántase o deportista do Salvar pola pista número 6, perdón. Javier Balsa que parece que toma ventaxa, pero vamos ter unha final igualada, unha chegada igualada entre Javier Balsa, Ricardo Mouro. Parece que un pelín máis destacados que os demais, e vai tocar Javier Balsa do Arteixo cun tempo dun 07.24, seguido polo de Carballo, Ricardo Mouro. E agora na pista número 7, medalla de bronce para Alex Chacón do Clube Salvamento Arteixo. En breves intres, a dirección técnica poderá decirnos si é posible cantar un novo récord neste campeonato por Javier Balsa Vigo, xa que acreditou un tempo menor o que traía cun 07.24. Imos ver se pode decirnos a dirección técnica se ou non. E mentras imos preguntar, vamos a ir un intre a publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Volvemos agora a proba de 100 metros remolque de maniquí con aletas, comenzando cas mulleres clasificadas para a final desta proba. Presentamos pola pista número 1 Andrea Bello do Club Sasa, pista número 2 Amaya Vidal tamén do Club Sasa. A continuación vemos en pantalla a Celia Lima do Clube Umia. Na pista número 4 a deportista do Clube Salvar, Lucía Barcia. Lucía Añón, procedente de Laracha, vai ocupar a pista número 5. Pista 6 para a deportista do Sisca, Sara García. Vemos agora como se chega a súa silla a deixar material. Posteriormente Carolina Cascón do Clube Salvamento Vila García. E para finalizar a proba nesta final B, Mariña Rivadulla do Clube Salvamento Coruña. Van as deportistas desta final B a iniciar a proba. A proba de 100 metros remolque de manequí con aletas, donde al deportista
Antía García ostenta os récords na categoría absoluta junior, na categoría absoluta cun tempo acadado en Tenerife de 51 segundos e 33 centésimas. E conseguiu o récord junior femenino en Holanda no ano 2016 cun tempo de 55 segundos e 56 centésimas. Van subir as deportistas os polletes para dar a saída. Podemos comprobar nas pantallas que o récord galego e o récord nacional ostenta Antía García cun tempo de 51 segundos 33 centésimas. Xa están as deportistas na auga, xa empeza esta serie e comenzan a nadar. Chega cun nado subacuático as pistas 3 e 4 e a 5, a 6. Vemos como recolle o manequí e últimos 50 metros remolque con aletas. Tres deportistas buscando esa primeira posta, ese primeiro posto. Van igualadas, moi igualadas as deportistas do Club Umia, do Clube Salvar e do Club Salvamento Acuático Laracha. Imos ver quen toca a primeiro a pista número 5, Lucía Añón do Clube Salvamento Acuático Laracha. En segunda posición a Celia Limas, vemos aí os tempos acadados. E na terceira posición para a pista número 4, Lucía Barcia do Club Salvamento Arteixo. Vemos os tempos acadados polas rapazas da final B, da importancia desta posición nesta serie. E agora imos ver a final A, as deportistas que nas series da mañán conseguiron os mellores tempos para clasificarse para a final desta proba. En breve procederemos á presentación das mesmas. Mentres os colaboradores, equipo arbitral e deportistas abandonan o vaso para poder empezar a presentación dos deportistas ou das deportistas que van a disputar a final desta proba 100 metros remolque de manequí con aletas. Última proba deste campeonato galego, última proba individual en categoría feminina. En breve, Daniel Vila. Nestes intres estábamos un pouco en silencio vendo que facía o director deportivo anunciando un récord de Paula Ferradas na categoría xuvenil na xornada vespertina.
Anuncia Sergio Quintela algo que é insólito, que nun récord galego 2 deportistas teñan a mesma marca, e os 2 deportistas ademais do Clube Vila García, Iago Vicente e Pedro Costa. Aplaudindo a grada estos récords, presentamos a final desta proba remolque de manequí con aletas, tendo na pista número 1 Carolina Baliño, pista número 2 Andrea Buimil, vemos a Lidia Boi, pista número 3 nas imaxes. A continuación, na pista número 4, a laureada, unha grande Lara López. Na pista número 5 tamén outra grande campeona, Noelia Loureiro, do Club Salvamento Acuático Laracha. Pista 6 para a veterana Inés Barbeito, grande, que vemos aí nas imaxes, para disputar esta última proba individual. Na pista número 7, Ana Val, tamén do Clube Umia, como Inés, vai competir. Vémola aí nas imaxes, que vai subir o seu pollete. E por último, Nerea Mayo, do Club Acuático Laracha, para subir o seu pollete. E, como vemos nas imaxes, as series e as deportistas que van competir en breves instantes pola última medalla individual feminina deste campeonato galego. Xa dá o árbitro pitido de que suban o pollete, mentras xa saudamos a David Orjeira. Boas tardes, para axudarnos nestas finais que están sendo moi emocionantes, David. Pois sí, hai moito nivel, acabamos de ver unha final de combinada moi axustada e, bueno, vamos a ver ahora como fan estas nenas. Manxa Auga, hemos nado subacuático desta final na que nos encontramos con Lidia Aboi e Carolina Baliño, que son categoría juvenil, pero van a estar aí cos mellores nesta final A. Xa recollen o manequí e imos ver quen sale primeiro. Sale primeiro a calle 4, Lara López ten un primer parcial moi rápido, sempre o seu fuerte, se consiga aguantar, pois parece que pode levar a proba. Lara López, perseguida por Noelia na pista número 5, e na pista 3 unha promesa, Lidia Boi. Quen toca primeiro, quen gaiga na proba, pois Noelia Loureiro do Clube Sal, contra pronóstico logrou remontarlle a Lara esta final e conseguir a medalla de ouro, a última medalla de ouro individual neste campeonato femenino, neste campeonato galego xúnior absoluto. Vemos os tempos acreditados, non se aproximan ao récord galego, ao récord nacional que ostentan tía, non hai maneira. Eso son palabras maiores, está a outro nivel. Son estas dúas deportistas, Lara e Noelia, son dúas deportistas moi veteranas xa, e nada, están pois brindando sempre grandes competicións, compiten moitas veces xuntas e sempre que están xuntas pois amosan un gran espectáculo. Como comentábamos antes, pois Lara suele ganar a primeira parte da proba e se ten a sorte de poder aguantarlle a Noelia esos últimos metros, o suele levar ela, pero bueno, nesta ocasión Noelia demostrou pois o que xa sabemos todos, conseguiu meter a man por diante dela, con moi pouquiños segundos por diante dela. E non podemos perder de vista a Lidia Boi, unha deportista aínda xuvenil, que, se non lo confirman, é probable que teña un récord galego na súa categoría. Vamos ver se a dirección técnica nos confirma o tempo que consideramos de 58 segundos de Lidia Boi.
58-33. A falta de confirmación, récord. Eu creo que sí, que vamos ter o récord, pero temos que confirmalo, que non hai xa descalificacións. A verdade é que non hai moitas, o equipo arbitral non está tendo un traballo moi decisorio, como decíamos, entre o crono electrónico é unha axuda moi grande para este equipo. Sí, claro, despois sempre tes un pouco a duda desas marcas, xogas moito ca velocidade de reacción do árbitro que se toma o tempo e desta maneira é moito máis exacto. Pois agora vamos ter os rapaces que van a estar nesta final B. Ímolos presentar. Xa vemos nas imaxes a Manuel Mayo da Estrada, Martín Viñas agora do Clube Salvar, tamén do Clube Salvar vemos a Rodrigo Rodríguez Lamas. Vemos esta imaxe, un tío serio, David. Vamos agora con Clube Umia, con Martiño Mosquera. Tamén con unha cara de concentrado, unha imaxe de concentración da proba. Seguimos co Club Acuático Umia, con Hugo Loureiro. Pola pista 5, pola pista 6. Álvaro Hidalgo do Clube Salvamento Acuático Laracha. Tamén ven de Carballo Hugo Martínez Suárez competindo polo Clube Sisca na pista 7. E finaliza a serie o neno deste campeonato, Juan Martín Rodríguez. Xa o entrevistamos pola mañán. É un orgullo para él estar competindo cos mellores, é unha promesa, David, do salvamento galego. Fai un cacho falaba con Diego e falábamos de que sendo categoría juvenil entrar nunha final absoluta é algo que, bueno, que pensa que é cadete, aínda de segundo ano estar aquí, para él ten que ser impresionante. Por eso, se sendo juvenil entrar nunha final absoluta xa é a bomba. Sendo cadete, pois apunta moi boas maneiras. Nada, bueno, pois amosan que no Sal están traballando moi ben. Nada, ojalá que este neno pois aguante moito tempo e nos dé moitas alegrías, que seguro que así será. David, como adestrador, mentas non empeza a proba, contanos un pouco como é cando un deportista é tan disciplinado, porque Juan Martín non hai dúbida que é moi disciplinado, é máis doado que o resto, non? Pois unha maravilla, cando tes un deportista que o fai todo moi fácil, como técnicos, pois nada, é unha maravilla. Pois aquí está disputando, ainda que sexa a final B. Bueno, unha final absoluta, para un cadete vaille dar igual que sexa A ou B. Ten un premio máis que merecido o seu esforzo. Nada, pois agora que o disfrute moito, a marca que faga, na miña opinión, é secundaria. Un apaixoado deste deporte, tivo na selección galega competindo no Campeonato de España de Autonomías na Coruña, na súa primeiro ano da categoría cadete. Vemos que colle o manequí ao mesmo tempo que o resto, sin quedar moi atrás. E van chegar bastante igualados os deportistas nas diferentes posicións. Esta é unha prova na que sempre se chega moi axustado. Xa estámoslo vendo que é unha final B, vai haber pouco máis dun segundo entre o primeiro e o último. A pista número 6, Álvaro Hidalgo do Club Salvamento Acuático Laracha acadou esta primeira posición que, como nos podes decir, David, para os adestradores tamén é moi importante esta suma, esta puntuación que se consigue na final B. Moitas veces só nos fijamos nos deportistas que ganan ou que fan o remal de segunda fila, que fagan un pouquiño de todo, que sexan ese cuarto, quinto, sexto, octavo, décimo, porque esos puntos a larga son os que che van a dar o campeonato. Está a puntuación, a dirección técnica da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia
Danos a decir que hai unha puntuación moi axustada de cara á consecución deste campeonato galego junior e absoluto que estamos xa finalizando na cidade das Burgas en Ourense este ano 2023 e recordamos a todos que o próximo fin de semana iremos a Caldas de Reis ao campeonato máster e finalizamos a tempada de inverno aquí outra vez en Ourense a final da Liga de Clubes onde veremos outra vez os mellores deportistas na piscina de 50 metros. En breves intres xa presentaremos a final A desta proba de remolque de manequí con aletas en categoría absoluta. Pues decíamos, antes comentábamos a importancia dos colaboradores para axilizar as probas, para axilizar a competición e que así se faga máis vistosa, non esperar moito tempo entre unha proba e outra. Parece unha tontería, entre comillas, o de transportar o muñeco dun lado a outro, pero realmente se tes un bo equipo de colaboradores, a competición para o equipo arbitral faise moito máis sencilla porque hai menos tempos mortos e tamén, bueno, a xente está menos saturada da piscina, digamos, estamos todos máis contentos e todo fluye mellor e claro, pois é un aliciente para a competición e os competidores, claro. Imos ver en breves a última final individual na categoría masculina. Veremos os mellores deportistas varóns desta proba cando o equipo arbitral, os xuíces, grande papel que fixeron neste campeonato galego, nos den paso e se coloquen nas súas posicións para dar a saída aos deportistas desta final. Comezamos a presentación cun deportista do Clube da Estrada, Tino Carballeda, seguido dun mítico David Enrique Ramilo Trigo, adestrador e deportista tamén do Clube da Estrada, gran papel que está a facer tamén. A veteranía é un grado, ele é moi veterán xa, nada, sempre foi un gusto velo nadar, un neno que, bueno, un home que nada moi ben, que ten un estilo moi vistoso desde fai moitos anos. Eu sempre recordarei aquelas peleas que tiña en junior con Anxo, aquel deportista mítico do Sapo, bueno, xa teño unha edad. Anxo Martínez Sarrapio. E acórdome de fai un montón de anos, era unha auténtica delicia velos competir proba a proba e xornada a xornada. Bueno, pois aínda que do ano 94 tamén disputando esta final A, con Pablo Amado na pista número 3 do Club Salvamento Acuático Laracha, pola pista 4 Gabriel Rodríguez Colferai. Agora nas imaxes vemos a Alex Piso na pista número 7, na pista 5 Joaquín Mouro do Clube Salvamento e Socorrismo de Carballo, Javier Balsavigo na pista 3, dos Alvares. Estamos vendo a Anxo López, tamén outra promesa, outro grande deportista, categoría juvenil, nesta final A. Na categoría absoluta, Anxo, outro tamén que ten que estar moi orgulloso de estar con Gabriel e con todos os deportistas. Anxo ten moi boa genética. Ten unha genética importante. E tamén conseguiu algún récord neste campeonato galego. Apunta moi boas maneiras e ora pois os compañeros de realización centráronse no favorito da proba, que é Gabriel do Xisca. Nada, bueno, polo que parece polo tempo acreditado da mañán, ten pinta de que esta proba non se lle debería escapar, pero bueno. David lista pola mañán lle decía, cuidado Gabriel, que tamén te ven Joaquín Mouro detrás, pero tempo acreditado por un e por outro. A verdade é que Gabriel é un fenómeno, e imos ver se se cumplen os pronósticos e consigue a medalla de ouro nesta proba, última proba deste campeonato galego. Satur Ferreira dá a salida en canto yo permito ao xuiz adxunto que dá o sinal e imos comenzar a proba. Deportistas ao auga e agora todos farán nado subacuático, David. Sí, Nadie saldrá. Para facer estos tempos 52, 53
49 é fundamental que o deportista faga 50 subacuático, porque o feito de baixar e subir vai facer que perdas un par de segundiños e vai impedir que o tempo sexa estratosférico, como vamos ver que van a facer ahora. Bueno, Gabriel xa toma unha ventaxe moi importante con respecto aos resto dos deportistas. Vamos ver se pode acadar. Ramilo está se metendo na pelea, ten pinta de que vai ser plata. Estábamos falando de que ten unha clase increíble, está de adestrador, non terá moito tempo para adestrar, aí o Tés está peleando polo... Gabriel toca, e ver se, como diste, medalla de prata para Enrique Ramilo Trigo, medalla de bronce para o deportista da pista número 3, Pablo Amado, do clube Salvamento Laracha. Bueno, non se lle podía escapar a Gabriel por a piques outra vez deste récord galego. En teoría non se debería escapar, porque eso é unha proba que el domina a perfección, pero comentábamoslo ayer, ten o seu peor inimigo, entre comillas, na casa, que é o seu compañero da calle 5, e nada, hoxe, pois, creo que deu un golpe de autoridade, e nada, sigue demostrando un estado de forma bárbaro. Bueno, un pouco a sorpresa para min esa plata de Ramilo. A verdade é que sí, que non contábamos non apostábamos aínda por ele. A ver, sorpresa entre comillas, porque un deportista ca súa calidad en calquer momento pode salirlle algo ben e métese diante. O mellor unha persona entre comillas normal faiche unha final B, pero alguén ca súa calidad salelle todo e a verdade é que retomou, fixe un Kit Kat no Salvamento, e retomou con moitas ganas, e xa vemos que incluso adestrando un clube e tamén adestrando el mismo, como consigue esta prata na última proba, estamos a decir, deste campeonato galego absoluto. Estamos a celebrar en Ourense, finalizamos xa as probas individuais e xa vamos a despedir o campeonato ca última proba, que é unha proba, bueno, relativamente xove, David, unha proba relevo mixto, onde os adestradores aí sí que estedes que andar fino, cas rapazas, cos rapaces, como se compenetran, como facemos. O que buscamos é intentar que eso, as postas máis duras, máis largas, pois o mellor as faga un home ou non, depende, porque, bueno, vai depender moito dos deportistas que teñas. Por exemplo, eu se teño alguén como, non sei, por dicir así un nome ao azar, Antía, case a podes poñer en calquer poste e vaiche cumplir, pero bueno, por normas generales, as deportistas femeninas fan a parte, entre moitas comillas, máis sencilla, as partes de nado, aletas, e as partes de remolque as suelen as facer os rapaces, pero bueno, xa digo que depende moito dos deportistas que teñas, tamén vai depender moito da compenetración entre eles, e se realmente consiguen non ter grandes puntos mortos no pase do muñeco, nas salidas lanzadas do pollete. É moi importante telo traballado. Bueno, vamos a ver que calquera destes equipos teñen un traballo moi importante detrás. A verdade é que o récord tanto absoluto como junior o acadou pola mañán o clube Sisca de Carballo, mellorando o seu tempo, baixando case un segundo, e Andrea, Paula, Ricardo e Gabriel a ver se conseguen outra vez mellorar a marca da mañán. Ojalá que o fagan, porque ver un récord sempre é un espectáculo, pero bueno, hai que pensar que levan 2 días de competición, nervios, tensión, moitas probas, moito cansancio acumulado, é complicado pois rendir en todas as probas. Onte comentábamos que os galegos, para a maioría dos clubes, a maioría dos deportistas, é un maratón no que os deportistas fan unha cantidad moi grande de probas, porque, bueno, cada punto é moi importante. Moitos deles sométense a verdadeiros maratóns. Gabriel vai nadar o relevo, por exemplo, por nombrar a alguén que acabe de nadar, o nombro a él porque, bueno, porque... Se contamos as probas que fixo, son incontables xa casi. Ele e a maioría dos que se van lanzar a auga levan moita caña no corpo, e
vai ser complicado que consigan facer un novo récord, pero a ver bueno, se guardaron algo de forzas para agora, para esta última seguro proba. que sí, porque aparte teñen os demais clubes van nos apretar. Unha vez que ti fas un récord, todos os demais teñen un pouco de manía, manía sana, a ver se nos entendemos, e nada, van despois eres ti o rival a batir, nadie quere ser o segundo, todos queremos ganar, van no intentar seguro, esperemos que o Sisca se poida defender e que poida pois, igualar polo menos o récord ou incluso melloralo, a pesar do que estamos comentando do cansancio tremendo destes días de competición. Non nos imos mollar, pero bueno, o favorito dende logo que o Clube Sisca nesta proba. En breve presentaremos a todos os equipos que van estar entre a pista 1 e 8. Vamos encher todas as pistas nesta competición de relevos ás 8. En breve veremos os nosos deportistas en pantalla cando o equipo arbitral o estime oportuno. E así finalizaremos este grande campeonato galego. Estánse retrasando un pouco, pero bueno, entendo que están dando algo de descanso os deportistas, algo moi de agradecer ao equipo arbitral que, como vemos, están controlando todos os detalles para que eso, o campeonato pois, vaya da mellor maneira posible. Eu onte preguntaballe a Gabriel como ia levantarse mañán. Espero que lle dedes descanso no Clube Sisca e mentras tanto imos un sintres a publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El
agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres. Bueno, volvemos de novo á piscina David Orjeira a ver a última proba de relés. Estábamos no descanso, a Dirección Técnica da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia anunciaba o récord que xa estivemos a decir durante estas finais. Empezamos presentando na pista número 1 o Clube da Estrada, na pista 2 Clube Salvar, na 3 os deportistas do Clube Sasa. Temos nas imaxes agora os deportistas do Clube Acuático Umia. Na pista número 5 o rival a batir, David, o Clube Sisca. Os rapaces do Club Salvamento Acuático Laracha, que veñen tamén para a pista número 6. Pista 7 para os deportistas do Salvamento Vila García. E para finalizar esta serie, os debutantes do Club Salvamento Coruña. Personalmente gustame moito encontrar clubes novos. Un relevo poida ser un proxecto de varios anos. Esperemos que logren despegar que esta directiva, este clube, e podamos ter tamén un novo equipo na Coruña con rapaces en todas as categorías. Agora comeza solamente por a categoría absoluta e pola categoría máster. Vamos árbitros a dar a última saída do campeonato. E xa vai a primeira aposta. O que falábamos antes de que os clubes suelen tirar as nenas a nadar e as aletas e os homes a remolcar, pero estamos vendo que hai disparidade de opcións. Estamos vendo que, por exemplo, o clube en cabeza, o Umia, botou un home a nadar en lugar dunha rapaza. Vexamos que sorpresas nos agardan a partir de agora, a ver se o club a batir é batido ou non. Imos ver entras o nado subacuático de todos os deportistas, a ver quen sae de primeiro. Parece que o Clube Umia ten unha vantaxe importante, o Club Sisca, Clube Salvar. Pola mañá vivimos algo parecido e o Sisca foi capaz de remontar con Gabriel. Este último cambio téñeno moi practicado. A distancia non é insalvable, pero bueno, xa é moi importante. Ainda estamos a tempo de ver que pasa. Parece que se desfonda un pouquiño o Sisca. Parece que vai en posicións de plata. Chega o relevo o Umia. Vexamos que chega a Salvar e Sisca saen. A ver se Gabriel é capaz de coller a deportista, creo que Celia Lima, do Club Umia. O Umia está se defendendo moi ben. Ten a dous rapaces detrás deles. Parece que a distancia vai ser insalvable.
Ollo salvar tamén a pista número 2. Está se metendo a salvar. Deixamos estes últimos metros. Hoy non podemos, David, xogar a lotería. No, eu son porque, porque como podemos comprobar, a medalla de ouro foi para o Salvamento Arteixo, a de prata o Clube Umia, e para os deportistas da pista número 5 para o Clube Sisca foi a terceira posición. A verdade é que teñen que estar reventados, todos prácticamente o 100% junior, non? Sí, bueno, tamén comentábamos onte que a maioría dos clubes teñen o seu máis alto nivel na categoría junior, por, bueno, ao final os absolutos pues están estudiando, empezan a traballar, faise moi complicado entrenar, vano deixando, aínda que, bueno, vemos que hai algún que sigue a moi alto nivel, pero a norma é unha pena, por desgracia esa idade que diste, ese paso á universidade, ese abandono deportivo en case todos os deportes, o comentamos con outras federacións. Pasen todos os deportes. Nada, por comentar un poquinho máis esta proba, bueno, moitos entrenadores, moitos equipos fan un pouco de estrategia para estes relevos. Eso, falábamos do largo que é o campeonato. Se tes algún deportista quizás que haxa nadado un pouquinho menos, faz o cambio, preséntalo e nada, pois ao mellor tes un club un equipo que non está moi adiante, pero gracias a ese cambio mellor pois acercas o bronce e no medio da competición pode pasar calquer cousa, calquer detalle importante, pódese descantar a balanza para calquer sitio, todos. Bueno, pois agora anunciaba Sergio Quintela, director técnico da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia, que nesta proba o Salvar de Arteixo superou o récord absoluto do Sisca e, polo tanto, un novo récord a batir por este clube de Carballo que mantén o récord na categoría junior. Imos agora a entrega de medallas e, mentras tanto, facemos unha pausa para a publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. El agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa.
agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú.
Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia. SAE pra... Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas.
Todos tenemos un motivo para caminar, Alicia. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua.
nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú.
Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Benvidos de novo, aquí estamos na piscina Rosario Dueñas de Ourense, preparados xa para a final deste Campeonato Galego Júnior e Absoluto 2023. Vemos xa como se preparan todos os deportistas en cámara de premiación. Vemos tamén que xa están preparados para esa entrega de premios Fernando Vicente, presidente do Club Vila García, Arturo Covejil, vicepresidente do Club Salvar, e doña Nuria Rodríguez, presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia. Agardamos que pasaran un fin de semana apaixoante en esta piscina con esta retransmisión con meu compañeiro David Lista e todos os que pasaron por este set de streaming durante estos 2 días. Estamos encantados de poder retransmitir un ano máis este deporte que salva vidas. Saúdos a todos os que nos estades vendo polo streaming, que sei que sodes moitos. Sei que chegamos a moitos países e xa vamos con esta entrega de medallas. Están chamando xa a cámara de premiación os citados Fernando Vicente, presidente do Club Vila García, Arturo Covejil, vicepresidente do Club Salvar, e doña Nuria Rodríguez, presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia. Vemos como se preparan xa todos os deportistas, están facendo un pasillo, están aí animados, despois de tantas horas de salvamento, están animadísimos. E xa temos a primeira entrega dos Centros Supersocorrista Absoluto Femenino. En terceira posición, a ver se esa megafonía se poncha que nos estuvo a preparada. Vemos aí ese super pasillo. En terceira posición, Carolina Cascón do Club Salvamento Vila García. Segunda posición
para Nerea Mayo do Club Sal. E primeira posición e campeona galega da proba do Centro Supersocorrista Absoluto Femenino, Andrea Goimil Linares do Club Salvamento Sisca. Proba 200 metros supersocorrista absoluto femenino. En terceira posición, Lidia Aboia Grasar do Club Acuático Umia. Segunda posición para Paula Ferradás Pallas do Club Sisca. En primeira posición e campeona da proba absoluto femenino por 100 metros supersocorrista, Alba Gómez Mesías do Club Salvar. Seguinte proba, 200 metros supersocorrista junior masculino. En terceira posición, Álvaro Hidalgo Peón do Club Sal. Segunda posición para Gabriel Rodríguez Colceray do Club Sisca. En primeira posición e campeón da proba 200 metros supersocorrista junior masculino, Joaquín Ouro Periscal do Club Sisca. Aí temos estes tres grandes socorristas da terra de Bergantiños, da comarca de Bergantiños, que han subido a este podium junior. Seguinte proba, 200 supersocorrista absoluto masculino. En terceira posición, David Fraga Rodríguez do Club Sal. Segunda posición, e subcampeón galego, Daniel Vicente Ferreira do Club Salvamento Vila García. En primeira posición e campeón Vemos como están animados estes deportistas, ainda que levan moitas horas e moitos metros nas súas pernas, siguen dando todo nesta celebración, neste momento de confraternidade, na entrega de medallas. Proba 4x50, relevo combinado absoluto femenino. En terceira posición, Club Salvamento Sisca con Sara García, Paula Ferradás, Andrea Goimil e Carla Padín. En segunda posición, e subcampeóns galegos, o Club Acuático Umia, con Ainhoa Carracedo, Paula Fariña, Lidia Aboi e Ana Aval. En primeira posición, e campeonas galegas desta proba 4x50, relevo combinado absoluto femenino, Club Salvamento Arteixo, con Sara Vázquez, Alba Gómez, Lucía Barcia e Nicole Alvariño. Aí vemos como están celebrando estas deportistas as súas posicións. Vemos como entregan as medallas
Fernando Vicente, Arturo Covejil e Nuria Rodríguez. Aí teñen vostedes ese podium salvar acuático Umia e Sisca desta proba relevo combinado absoluto femenino. A continuación, proba 4x50 relevo combinado absoluto masculino. En terceira posición, Club Acuático Umia con Hugo Loureiro, Martín Tenorio, Alejandro Piso e Xoel Teijeiro. Segunda posición, subcampeóns galegos desta proba, Club Salvamento e Socorrismo Carballo con Gabriel Rodríguez Colferai, Javier Agrelo Canedo, Jorge Vilariño Fieira e Joaquín Mouro Periscal. E campeóns galegos da proba 4x50 relevo combinado absoluto masculino, o Club Salvamento Arteixo, composto por Martín Viñas Morís, Francisco Velo Gesto, Andri Skripka e Javier Balsa Vigo. Suben a ese primeiro posto o Club Salvar, seguidos do Club Sisca e Club Acuático Umia. Proba 100 metros combinada de salvamento junior femenino. En terceira posición, a deportista do Club Salvamento a ver Carolina Cascón Caldas do Club Salvamento Vila García, terceiro posto desta proba 100 metros combinada salvamento junior femenino. Segunda posición para Celia Lima Luaces do Club Acuático Umia. E primeira posición e campeona galega da categoría junior femenino 100 metros combinada, Andrea Goimil Liñares do Club Sisca. Aquí estamos xa con esta entrega de premios que nos estades seguindo todos desde as vosas casas. Encantados un ano máis de poder retransmitirvos esta entrega. Seguimos ca proba 100 metros combinada salvamento absoluto femenino. En terceira posición para Andrea Goimil Liñares do Club Salvamento Sisca. Segunda posición para a grande Noelia Loureiro Serrano do Club Sal. En primeira posición e campeona desta proba 100 metros combinada salvamento absoluto femenino, Alba Gómez Mesías do Club Salvar.
En terceira posición, Alejandro Chacón, do Club Salvar desta proba. Segunda posición, Ricardo Mouro Periscal, do Club Sisca. En primeira posición, el campeón galego, Javier Balsa, do Club Salvar. Proba 100 metros combinada absoluto masculino. En terceira posición, Alejandro Chacón Álvarez, do Club Salvar. Segunda posición, Thiago Mouro Periscal, do Club Sisca. En primeira posición, el campeón galego, Javier Balsa, do Club Salvar. Repiten estos tres grandes, categoría junior e absoluta, en esta proba 100 metros combinada de salvamento. A continuación, proba 100 metros remolque maniquí aletas junior femenino. Terceira posición, Celia Lima Luaces, Club Acuático Umia. Subcampeona galega desta proba de 100 metros rescate maniquí aletas, Nerea Mayo Martínez, do Club Sal. Campeona galega desta proba de 100 metros remolque de maniquí con aletas junior femenino. Temos a Andrea Goimil Liñares, do Club Sisca. Seguimos ca seguinte proba, 100 metros remolque de maniquí con aletas absoluto femenino. Terceira posición, a deportista do Club Acuático Umia, Lidia Boia Grasar. Segunda posición para a deportista do Club Salvamento Sada, Lara López Fernández. E primeira posición, e campeona galega da proba 100 metros remolque maniquí con aletas absoluto femenino, Noelia Loureiro Serrano, do Club Sal. Ahí vemos estas tres grandes deportistas que le van subindo podio durante todo o fin de semana. Seguimos ca proba 100 metros de remolque maniquí con aletas junior masculino. Terceira posición, Javier Balsa Vigo,
do Club Salvar. Ouro Periscal do Club Sisca. E aí ven, aí se está preparando. Campeón absoluto de junior desta proba de 100 metros maniquí con aletas, Gabriel Rodríguez Golferay do Club Sisca. Xa lles digo que esta imaxe vai volver a repetirse moi pronto. Proba 100 metros de remolque maniquí con aletas absoluto masculino. Terceira posición, Pablo Amado Villar do Club Sal. José Enrique Ramilo Trigo do Club Salvamento a Estrada. E campeón galego desta proba de 100 metros remolque maniquí con aletas absoluto masculino, Gabriel Rodríguez Golferay do Club Sisca. Aí o ven a un junior no alto do podio. Un Gabriel que ganou a súa proba con un tempo de 49.74 na final. E a continuación proba 4x50 de relevo socorrista mixto. En terceira posición van a revisar aí unha cuestión que lles quedou aí. Imos ver. Creo que teñen que revisar esta proba. A clasificación que temos por aquí creo que non é a exacta. Imos ver, a ver. Está a Secretaría de Competición revisando este resultado. Este relevo mixto absoluto, composto por dúas deportistas femeninas e dous deportistas masculinos, que foi a última proba deste campeonato galego. E a continuación daremos a clasificación xeral tanto por categorías e sexos como a clasificacións conxuntas e a clasificación conxunta do campeonato, claro. Non temos. Terceira posición para o Club Sisca neste 4x50 mixto. Segunda posición para o Club Acuático Umia. E primeira posición e campeóns galegos desta proba de 4x50 relevo socorrista mixto, o Club Salvar.
Increíble o ambiente desta piscina Rosario Dueñas de Ourense durante todo o fin de semana. Increíbles todas as persoas que fixeron posible este campeonato. Concello de Ourense, Federación de Salvamentos e Socorrismo de Galicia, Club Salvour, gracias por ternos aquí en esta fantástica cidade, a cidade das Burgas. Xa están preparando esas clasificacións, esas distintas clasificacións que temos, categoría junior femenino, categoría junior masculino, categoría absoluta. Están preparando aí esos trofeos xa. E aquí o temos, categoría junior femenino, terceira posición, Club Salvamento e Natación a Estrada. Segunda posición, subcampeóns galegos junior femenino, Club Salvamento Vila García. Primeiros clasificados desta clasificación junior femenino, Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Ahí vemos esas deportistas categoría junior que van subindo ao podio. Esa clasificación xeral junior femenino, repetimos, terceira posición a Estrada, segunda posición Salvamento Vila García e campeonas galegas junior femenino Club Sisca. Categoría junior masculino, terceira posición para o Club Acuático Umia. Segunda posición desta clasificación junior masculino para o Club Salvamento Arteixo. Campeóns galegos categoría junior masculino, un equipazo, a verdade, un equipazo que disfrutamos durante todo este fin de semana. Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Ese Dream Team Carballés, aí os temos subindo o alto deste podio junior masculino, esa primeira posición, seguidos Club Salvar e Club Umia. Continuamos agora o trofeo
continuación vamos a entregar trofeo por categorías absoluto femenino. Terceira posición, Club Salvamento Arteixo. Segundos clasificados de esta categoría absoluto femenino, Club Sisca. Primeiras clasificadas e campeonas desta categoría absoluto femenino, Club Acuático Umia. Aí as teñen estas absolutas. Primeira clasificados Club Umia, segundas clasificadas Club Sisca e terceiras clasificadas Club Salvar. A continuación, clasificación, categoría absoluto masculino, terceira posición Club Sal. Creo que levaron unha sorpresa, que por aí andan a buscar esos deportistas da Laracha. ¿Dónde están? Terceiros clasificados, aí os van ao podium. Segunda posición para o Club Acuático Umia. Segundos clasificados absoluto masculino. E ahora, primeira posición, líderes desta clasificación absoluto masculino, Club Sisca. Aí vemos este podium absoluto masculino. Primeiros clasificados Club Sisca, segundos clasificados Club Acuático Umia e terceiros clasificados Club Sal. Vamos a entregar categoría xeral conxunta junior, terceira posición, 310 puntos, Club Salvamento Vila García. Aí vemos como se achegan a ese podio os vilagarciáns. Terceiros desta clasificación conxunta desta xeral categoría junior, 310 puntos. Aí suben a ese terceiro caixón. En segunda posición con 417 puntos, Club Salvamento Arteixo.
campeóns galegos desta categoría Junior, campeón categoría Junior, 623 puntos. Unha ledicia poder disfrutar destes rapaces e rapazas, poder compartir este fin de semana con eles, disfrutar do salvamento e socorrismo. A continuación, clasificación xeral absoluta, terceira posición. Vimos ver porque esto está que arde. Esto está que arde. Terceira posición absoluta con 429 puntos. Club Salvamento Arteixo. En segunda posición, con 553 puntos, Club Salvamento y Socorrismo Carballo. En primeira posición, campeóns galegos na categoría absoluta, un total de 558 puntos, Club Acuático Umia. Cinco puntillos de diferencia entre estos deportistas que nos amenizaron todo fin de semana, que nos dieron grandes alegrías, pues que estuvimos disfrutando este campeonato galego categoría junior e absoluta en esta piscina Rosario Dueñas de Ourense. Aí fai entrega do trofeo a presidenta da federación, doña Nuria Rodríguez, e aí o teñen vostedes ese multitudinario podio con Umia, Sisca e Salvar. Vamos a dar a finalizar este campeonato galego categoría junior absoluto 2023. A verdade que foi un placer para min poder estar con todos vostedes. Trofeo categoría conxunta junior e absoluta, trofeo o primeiro clasificado, campeón galego desta, o mellor clube deste campeonato junior e absoluto foi o Club Sisca. Aí os teñen vostedes, os de Bergantiños, subindo o máis alto do caixón, campeóns desa, primeiros clasificados desa categoría, desa suma das categorías junior e absoluta. Aí teñen a esos deportistas, a esos grandes deportistas. E aí o seu adestrador, aí o vai, os seus adestradores. Suben con eles o alto dese podio. Diego López e David Orjeira. E aí teñen esa foto final cos primeiros clasificados da categoría conxunta junior e absoluta.
así, con esa magnífica imaxe de todos los clubes galegos facendo e celebrando esa premiación. Imos a despedir este campeonato galego na piscina Rosario Dueñas de Ourense, esa fantástica imaxe de amizade de todos los clubes galegos. Como les digo, un placer estar con todos vos, un placer poder dar esta entrega de medallas y trofeos. Como non podía ser de outra maneira, fin de semana que ven Campeonato Galego Máster e o seguinte fin de semana fase final desa liga de primeira e segunda división, tamén aquí nesta piscina. Sigan vostedes a canle da Fesga, esta canle donde está o salvamento galego, donde está o salvamento de todos. Gracias. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo.